chamada. Roubannos para poder extraperlar. O millo e o centeo de facelo nos o pan. Fomos cen eco tempo moitas máis. A chamada plantouse cara un fato de ladróns axudados por fascistas e pola Guardia Civil. A fame dos nosos fillos fai nos resistir. La forza das mulleres nos avillan.